tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, bueno, básicamente a miña presenza aquí é meramente testimonial e de darvos pues, a benvida a este acto de presentación do libro de Roberto Mera, agradecerlle a súa presenza en Verín e tamén a de Ramiro, non, que nos acompaña nesta presentación. Eu serei tremendamente breve, porque, como decía Ramiro, fai uns minutos, nos aquí non somos protagonistas, simplemente somos acompañantes. Explicarvos un pouquiño que, bueno, Roberto Mera nace en Ponteareas en setembro de 1971, é licenciado en Dereito e en Ciencias Políticas pola Universidade de Santiago de Compostela, exerce como abogado e como politólogo en Ponteareas, onde ademais é concelleiro e tenente de alcalde polo BNG. No ano 1990 iniciou pois, a súa traxetoria social e política como fundador ou cofundador do Grupo Ecologistas Adenco, do que foi o máximo responsable ata o ano 95. En no ano 91, sendo ademais moi novo, formou parte da candidatura do BNG e a partir dai ocupou diversas responsabilidades municipais e nacionais, tanto institucionais como orgánicas, chegando a formar parte da Executiva Nacional do BNG. No 2009 abandona a política activa, a que volve no ano 2019, 10 anos despois, tamén para exercer as responsabilidades que hoxe ocupa. E hoxe preséntanos Alejandro Vian, un galego á fronte do rescate dos refugiados republicanos, onde explica o papel desempeñado polo irmán do seu bisabó durante a Guerra Civil Española, ámbito no que tamén leva moitos anos traballando e investigando. E a obra de hoxe, que a hoxe presenta aquí, ten o premio Antón Lousada Diéguez do ano 2022. Así que, sen máis, eu agradecerlle de novo a presenza en Verín e deixolle a palabra a Ramiro. Bueno, pois, nada, eu non veño aquí a falar de ningún libro, porque o que ven a falar do libro é, en este caso, Roberto, ¿no? Roberto Mera. Se me pediu que fixera unha pequena introducción ou algo así, parecido do libro, entonces, bueno, o único que fixen foi ler o libro. Non fixen ninguna introducción ni nada disto, só lín o libro por encima, bueno, lino por encima, por debaixo, por todo o demais, non? Que destacar deste libro? Bueno, o primeiro que quero destacar deste libro é que o autor, un autor, rescata da memoria a unha persona. Precisamente unha persona cuyo apellido é Viana e Esperón. Esperón que tuvo moito que esperar, non? A ter que ser rescatado concretamente do olvido. Lendo este libro, un libro pois, desde o punto de vista pois, sí, moi periodístico, porque claro, ten que recollerse moito artigo periodístico, é un libro tamén moi histórico, o que vai a tratar é a visión, a forma de vivir na que se encontrou precisamente unha persona nunha época moi difícil en España, precisamente a época da Guerra Civil Española e posteriormente o problema dos exiliados e dos refugiados. Estamos falando dun político, unha persona en primeiro lugar, político, galego, da acción, está afiliado a acción republicana inicialmente, despois a esquerda republicana, que, por sorte, cando se presenta o Estatuto de Autonomía, cando se aprobou por referéndum o Estatuto de Autonomía aquí en Galicia, foi o xeito de presentación en Madrid, e encontrábase en Madrid. E justo eses días estalou a guerra, os sublevados, non? A Guerra Civil. Ele encontrou a salir. Se estuviera na zona onde ele era, pois seguramente estaría fusilado. Non? Esta persona, de repente, unha persona que no ámbito político, que o mellor non tendría o mellor tanta enjundia, polo que veixo inicialmente do libro, no momento inicial, si vai a recobrar un protagonismo moi importante o largo de todo que é a Guerra Civil e, sobre todo, no momento inmediato do ano 1939 ata prácticamente o seu falecemento, pero, sobre todo, ata o ano 1941, fundamentalmente, polas accións e o que ele vai a facer, concretamente, a partir dese momento. Como se encontra en Madrid, está a Guerra Civil, ten que trasladarse co goberno según vai avanzando a guerra, trasladase a Valencia, de Valencia vai se trasladando tamén a Barcelona, e de Barcelona vai se xa España en mans dos sublevados,
pois, xunto co resto do goberno, xunto cos demais refugiados, cos demais xente de diferentes ideas, pois marchase a Francia. Pero en Francia nos vamos a encontrar que precisamente volve outros problemas, non? Enormes, non? E casi iguales incluso que nos encontrábamos coa Guerra Civil, porque o caso da Guerra Civil sería o da guerra. Aí nos vamos a encontrar cos problemas concretamente dos nazis, o chegado do fascismo, como ter que sortear o fascismo e como ter que chegar a ao final hasta poder escapar, despois poder chegar a México. Este sería esta a historia, digamos, lineal, sin contar ninguna anécdota, porque senón estaría falando do libro que lle corresponde falar ao seu autor. Que destacar deste libro en este sentido? Pois deste libro eu destacaría, en primer lugar, un valor e un principio, uns valores e uns principios. Cando empezo a ler o libro, inicialmente vexo unha serie de valores, que son os valores, concretamente, para min, os do republicanismo. Máis ben, o republicanismo de esquerdas, pero, bueno, en realidad, o republicanismo en xeral que imperaba nese momento na política española e tamén no ámbito concretamente galego. Vexo tamén como esta persona vai pouco a pouco evolucionando porque vai tendo diferentes tipos de contactos e casi todos os políticos pasan por él. Casi todos eles, incluso cando chega concretamente a desembarcar, bueno, embarcar, mellor dito, en Alsina, non? No barco que vai de Francia hacia México, ainda que tuvo que parar no medio, precisamente vai con Alcalá Zamora, non? E como outros compañeiros, a Casares Quiroga e a todos os demais, tuvo que axudalos, de tal maneira que se di del concretamente que o Slinder galego, porque el, a través de diferentes formas, non só no ámbito político, sino a través de diferentes sitios por os que tuvo que actuar unhas veces de maneira diplomática, moi, moi diplomática, para convencer o goberno francés para afectar barcos, noutro caso para contactar con determinados compañeros e amigos, porque tamén é unha persona que era comerciante, incluso con portugueses, incluso concretamente con xente de México, con diferentes diplomáticos e diferentes axentes diplomáticos en este caso, unha persona que se dedicou a súa vida basicamente a, en ese momento, non? Concretamente sería a fretar barcos para axudar a escapar da morte a moitas personas. Por tanto, decía que en primer lugar destacaría concretamente un valor, que era o valor dos seus valores políticos, que era o do republicanismo, máis concretamente o do republicanismo de esquerdas, e despois o que destaca fundamentalmente, o que se extrae concretamente deste libro, para min, é un principio, concretamente da lealtad ou da dignidade da persona, non? Porque pon por encima dos seus valores políticos, ou digo, dos valores, as túas creces políticas, os principios da dignidade humana, non? O que lle pasa con Panis, que o conta aí, concretamente, non? Como o collen, como o asesinan en Barcelona, como todos... El se dedica a axudar a xente a escapar dunha morte segura, ou concretamente de ser totalmente pues, executado ou represaliado, e todas as penurias en as que se vai encontrar ese mismo, incluso antepón os intereses dos demais os seus intereses propios. Isto é o que habría, é o que eu destacaría deste libro, non sei, pero seguramente que é o que eu destacaría deste libro. Esta persoa da que estou falando, concretamente, o que hai que rescatar, é unha persona que tuvo que esperar moito para poder exiliarse, non? Por iso destacaba o tema de Esperón, non? O seu segundo apelido, que gracias a él pois tamén pudo escapar, non? De ser perseguido ou de ser collido pola Gestapo. Pois esta persona é unha persona, era un político, unha persona gallega, da zona de Pontareas, ainda que, bueno, afincado en Vigo, e esa persona era Alejandro Viana Esperón, que estuvo sempre no olvido porque nadie o coñecía. Prácticamente eu tampouco non tinha nin idea, non o conocía de nada, absolutamente de nada. E que tuvo que vir un parente seu a rescatar a esa persona que se dedicou a rescatar personas. E esa persona que se dedica a rescatar é o seu parente, é un parente, porque ve sendo sobrinho, bis,
era o teu tío bisavó. Sí, son o seu sobrinho bisneto. Exactamente, o sobrinho bisneto. A persona que o ven a rescatar, pois é precisamente ese sobrinho bisneto que Roberto Mera, que o que vai a facer a presentación entón, do seu libro. Un libro moi áxil e moi que ten unha lectura moi limpa, que se pode ler perfectamente, que, bueno, parece moi, moi periodística, e creo que incluso está como moi que deixas aínda fíos aí abertos, non? Para indagar máis, non? Porque vexo que hai unha parte final que dices, aquí aún me falta pesquisar moitas cousas para engadir ao libro. Nada máis, deixo pois aquí entonces con Roberto, que é o que nos vai explicar o seu libro. Bueno, moitas grazas a Diego e a Ramiro pola súa presentación, grazas ao Concello de Verín tamén pola súa colaboración para celebrar esta presentación. Eu antes de iniciar a exposición vou poñer un audiovisual que dura dos minutos, que en imaxes pois de alguma maneira percorre un pouco que foi a vida de Alejandro Viana. Vamos a bueno, pois boas noites de novo. Eu sempre comezo estas exposicións comentando algo así un pouco persoal, digamos, non? E que para mí facer este traballo de recuperar do esquecemento, como dicía antes Ramiro, ao meu tubisado Alejandro Viana, foi realmente o máis importante que fixei na miña vida, non? Non o feito de publicar un libro, que é a primeira vez tamén que o fago, sinón o feito de rescatalo dese esquecemento, porque supuxou todo ese traballo de investigación que agora cristalizou na publicación deste libro, pois sentir unha especie de sensación de estar resucitando un morto, non? De estar resucitando unha persoa que estaba morta no sentido máis profundo da palabra, absolutamente esquecida. Conforme fui avanzando a investigación e fui descubrindo todo o que fora a súa vida, pois tive un pouco esa sensación de estar realmente resucitando, non? Traendo de novo a vida. Eu, en realidad, xa escoitar a falar do meu tío bisavó dende neno. Na familia sí que ainda se mantiña na memoria, digamos, familiar. Cando era pequeno, iba a casa do meu avó, que era o seu sobrinho, Ponciano Mera Viana, este home que vedes aquí detrás, con frecuencia se falaba do tío Alejandro, non? O seu tío,
que era moi querido na familia, tanto así como o irmán pequeno se chama Alejandro, en recordo do famoso tío Alejandro, hai moitos Alejandros na familia, e que fora deputado, e que morrera en México, fora deputado, son motivo de orgullo na familia, tivemos un parente deputado, e que morrera en México. Pero nada máis que iso, estamos falando de dos anos 70, finais dos anos 70, principios dos 80, e co tempo, mo avó, afortunadamente, vai ser quen vai conectar ese pasado que estaba esquecido con este presente, non? Por iso ponho tamén esa fotografía ao lado do mo avó no frente de Teruel no ano 38, mo avó foi movilizado polo exército franquista, e se cadra por ese motivo tamén, conforme foi pasando o tempo, a mellor víctima dun prexuízo de pensar como avó fora a guerra voluntariamente en ese bando, cando en realidad un rapaz de 23 anos en Pontares non elixía bando no ano 37, o certo é que tampouco tive nunca moito interese por saber de que fora deputado o tío Alejandro Viana e por que motivo morrera en México, non? E así pasaron moitos anos ata que cando Uxa pues, colle unha certa formación política e uns certos conhecimentos históricos, cando Uxa sabe que México foi o destino principal da maior parte dos exiliados, e estamos falando xa pues, do ano 2000 aproximadamente, un día se me ocurriu a posibilidade de que fora deputado republicano e que tivera morto en México en condición de exiliado. E decidi preguntar yo ao meu avó, que ata entón nunca pronunciaba a palabra ni republicano ni exilio, non? Era deputado e morrera en México. E, efectivamente, cando formula a pregunta, me confirma que fora deputado republicano e que morrera en condición de exiliado en México. Aí o meu avó saca dun caixón onde lle agarrou unha carpeta con algúns materiais, entre eles isto que vedes agora, este recorte de prensa do Faro de Vigo do ano 97, onde se recordaba a Alejandro Viana como un persoeiro bastante destacado da vida local de Vigo durante o primeiro terzo do século XX, e onde ademais se engadía tamén unha información non moi detallada, pero suficientemente interesante relativa a traballos que desenvolvera xa nos primeiros meses, nos primeiros anos do exilio en Francia, de carácter humanitario e de axuda aos refugiados. Bueno, entre isto, algunha foto que ainda guardaba do seu tío e algunhas cosas que tiña el mecanografadas de cuestións que escoitaran a familia tamén relativas a súa trayectoria, foi suficiente para decir, bueno, que hai que investigar porque hai algo aparentemente moi interesante e habrá que saber máis sobre Alejandro Viana. Bueno, a partir desde aí empezou un traballo de investigación que primeiro me leva, lóxicamente, a contactar con todas as persoas que a esa altura ainda vivían e coñeceran a Alejandro Viana, outros sobrinhos, algúns exiliados que tamén ainda vivían nese momento e que tiveran trato con Alejandro Viana. Iso me permitiu, entre outras cosas, conseguir tamén material gráfico, como estas fotos que vedes aquí nesta imaxe. Unha sobrinha política de Viana me regalou, de feito, un álbum con 50, 60 fotos, que toda unha xoia de fotografías dos anos 10, 20, 30, hasta 52, que morre en México. Co tempo me arrepentín de ter feito esa ecuación tan tarde, porque descubrí que moitas persoas que me podían ter aportado información morreran na década dos 90 e, por tanto, xa era imposible rescatar todo ese tipo de testimonios. Bueno, a partir desde aí se empezou un traballo de investigación xa en todo tipo de arquivos, a nivel do Estado, en Madrid, en Bilbao, en Salamanca, en Galicia, moitísimos arquivos tamén, en Portugal, en Francia, en México, merotecas, que, bueno, sobre todo que poñen de manifesto, que me puxen de manifesto foi que Viana deixara un rastro documental espectacular, é dicir, era increíble a cantidad de información que había ao longo de todas as décadas, nas diferentes etapas da vida de Alejandro Viana sobre él, non? Había información que se foi convertendo pues, en milleiros e milleiros de documentos, correspondencia, recortes de prensa do Faro de Vigo, do Pueblo Gallego, da década dos 10, dos 20, dos 30, donde, como digo, era moi habitual a presencia de Alejandro Viana a nivel mediático e social. Incluso, dentro das fontes de información, pues, sorprendentemente, atopei moitísima información en bibliografía, en concreto en memorias de exiliados, persoas que ao chegar a América, non son persoas recoñecibles e coñecidas por todos, sino persoas máis anónimas, que cando chegaban a América decidían escribir as súas vivencias, contar as súas vivencias da Guerra Civil e nos primeiros meses ou anos do exilio en Francia, e en moitas desas memorias atopei moitísima información sobre Alejandro Viana de persoas que o coñeceran e que precisamente relatan neses libros as vivencias con Viana en Francia, en París, como consiguen sair de Francia gracias a súas xestións, etc. etc. Al final, foi todo como ir conseguindo milleiros de pezas dun puzzle, a vida de Viana se me convertiu nunha especie de puzzle, onde fui atopando milleiros e milleiros de pezas,
coa sorte ademais de que unhas iban complementando a outras e ao final realmente, ainda que poda haber cousas que efectivamente falten por descubrir, non falta nada relevante no sentido de que todo o que se conta da súa vida non hai ningún punto escuro que digamos, bueno, aquí non sabemos que pasou, es decir, todo está narrado con coherencia, pero ao final se pode ver perfectamente no libro que tamén con moita sorte, moita fortuna, porque son fontes moi variadas, moi dispersas, que ao final acaban todas encaixando e permitindo recuperar todo ese percorrido vital de Alejandro Viana. Bueno, no ano 2010, aproximadamente, depois de 10 anos de traballo de investigación, xa o material que tiña era un material inmenso, milleiros e milleiros de documentos, que xa daban perfectamente para facer un traballo biográfico, non? Toda a vida de Viana, dende 1877, que naceu en Pontareas, ata 1952, que morre en México. Fixen un traballo, digamos, un traballo académico, por decirlo así, un traballo moi extenso, moi denso, con moitísimas notas a pé de páxina, sinalando todas as fontes de onde sale cada información. Para que os fades unha idea, este libro ten 260 páxinas. O traballo de investigación completo biográfico trasladado a este formato sería entre 1.400 e 1.600 páxinas, o que nos dá unha idea do volumen cuantitativo da información que se pudo atopar sobre a vida completa de Alejandro Viana. Bueno, eso permitiu, como avó, coñecer a vida completa antes de morrer, con 101 anos e con moita lucidez, no ano 2013, do seu querido tío, e a partir de aí, evidentemente, había necesidade de dar a coñecer a vida dun personaxe como Alejandro Viana, o que obrigaba, entre outras cousas, pues, a intentar publicar un libro, non? Ainda que o traballo estaba rematado, no punto de vista dese traballo biográfico, eso non quer dizer que a investigación rematara, a investigación continuou e continúa ainda a día de hoxe, entre outros motivos, grazas a todo que o proceso de digitalización que está facendo nos arquivos, tanto públicos como privados, que facilita moitísimo o traballo de investigación, sin necesidade de desplazarse e sin necesidade de buscar, a veces incluso un pouco a cegas, documentación ou información. Poño isto porque un bo exemplo do que estou dicindo, hai uns anos, por exemplo, facendo unha búsqueda que fago periódicamente, non? Con palabras clave de Alejandro Viana, pois de repente me aparecen 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado. Bernardino Machado fora presidente da República Portuguesa, que se exilia na ditadura de Salazar a Galicia, que se instala na Guarda, e esa correspondencia me permite descubrir que Alejandro Viana fora o anfitrión de Bernardino Machado aquí en Galicia, que incluso se encargaba de comprarle os zapatos ás súas fillas e pagar o aloxamento a outros exiliados portugueses que estaban asilados en Vigo, non? A mí nunca se me teria ocurrido ir á Fundación Mario Soares, o arquivo Bernardino Machado, a buscar información sobre Alejandro Viana, porque non teña ni a máis mínimo indicio, ni a máis mínima pista de que tiveran ningún tipo de relación entre eles. O feito de que neste arquivo digitalizaran esas cartas, as colgaran en internet, poñendo cartas de Alejandro Viana, Bernardino Machado, pues permitiu descubrir outras pezas dun puzzle que non botaban falta, pero que evidentemente o que fixeron foi aínda enriquecer moito máis esa vida increíble, non? Bueno, era necesario publicar o libro, como digo, eso implicaba varios retos. O primeiro, resumilo, porque evidentemente non quería publicar un libro nin de 1000 páxinas, nin de 800, nin de 400, que fora moi pouco asequible, digamos, para calquera lector. A historia era unha historia, sobre todo na parte final da súa vida, suficientemente épica, suficientemente casi de película, como para estragala con as dimensións que fixeran difícil de asimilar a un lector o todo ese contido, non? Bueno, resumir se conseguiu resumir, afortunadamente, porque sabes que quedou reducida a 260 páxinas. É certo que se conseguiu, entre outros motivos, porque o libro se cingue nada máis que unha parte concreta da súa vida, dende o ano 36 ata o ano 52. Todo o anterior ao ano 36 é algo que se aborda dunha forma, digamos, moi básica nas primeiras dúas páxinas, a efectos de contextualizar e que o lector teña unha mínima idea, pero moi básica, de quen era Alejandro Viana no ano 36. O segundo reto era, ademais de resumilo, intentar facelo ameno, non? Eu, dotes literarias, nada, cero patatero, fago demandas judiciais, notas de prensa, pero isto me parecía un reto inasumible. Depois dalle moitas voltas, sabe como podía facer, me acabei decatando de que era máis sinxelo do que me parecía. A fórmula radicaba, en realidade, en poñer a falar os protagonistas, aproveitar todos eses materiais que conseguira, sobre todo a correspondencia, eses libros de memorias, entre outros motivos, porque daquela a xente escribía dunha forma moi diferente a como facemos nos hoxe. Escribía realmente dunha forma casi literaria, non? Utilizando tipo de expresións, coidando moito a sintaxe, todo. Entón, daban esa solemnidade, non? En todo ese tipo de correspondencia, de manifestacións escritas,
y me di cuenta de que en realidad lo que tenía que hacer era estructurar bien el libro, hacer capítulos curtos y poner los protagonistas a hablar en primera persona, ¿no? Entonces, por momentos, el libro, entre ese contenido épico y ese, esa forma, digamos, de redacción, puede parecer incluso por momentos casi una novela, ¿no? Porque hay como diálogos entre personajes que en realidad son esas correspondencias cruzadas, pero que con esa forma en las que están escritas y o propio contenido, digamos, épico, ¿no? De todo que se vive en esa situación, pues lleva un poco esa apariencia de novela, que no es, no tiene nada de ficción, todo está documentado, no tiene ninguna licencia artística, ainda que pueda haber un pasaje donde o pareza, hay una, por ejemplo, cuando escapan de Figueres para cruzar los Pirineos, que se di que era un día soleado cuando cogen el coche, eso no es que un invente que un día soleado para hacerlo bonito, es una testemunha que está además en YouTube colgada, que estaba con él en ese momento, que acompañó y que di que ese día soleado, si di una persona que estaba allí, está más que confirmado y contrastado, ¿no? Bueno, y el tercer reto era topar quien lo publicara, tienen la suerte de topar a Belagua Ediciones, que apostó desde el primer momento de forma entusiasta polo libro, que fixo un bo traballo, además creo que a nivel de maquetación y de presentación, un libro muy, muy bonito, muy, muy acorde con que o seu contido, y que en esa aposta por este proxecto y por este traballo, hai dous meses, decidiu tamén publicar, xa está de feito nas librarías, o libro, pero en edición en castelán, coa intención precisamente de intentar achegar ahora tamén a figura de Alejandro Viana ao resto do Estado e a América, onde residen, de feito, milleiros de descendentes deses milleiros de exiliados que saíron de Francia coa actuación de Alejandro Viana. Bueno, o feito de resumir implica, de alguna manera, privar tamén o público, a xente, e sobre todo os investigadores, que sí agradecemos eses tochos de 400.000 páxinas cando estás buscando cousas para tu traballo de investigación, privas a xente, de alguna maneira, de toda esa información, non? E máis alá do sufrimento que implicaba, que recortar, non? Porque todo che parece importante, pois tamén estaba esa cuestión de que tampouco se trataba de que iso quedara nun caixón, non? E que simplemente en aras a que fora fácil de ler, todo quedara moi resumido. Para resolver ese problema e o feito de que moitas cuestións que aquí se afirman non se cita a fontes, solo se citan as fontes daquilo que está literalmente recollido, pero eu logo fago afirmacións como narrador que aquela podría decir, bueno, e isto de onde sae, ou me interesa saber de onde sae, para iso que fixemos foi unha páxina web, non? Que vedes aquí, alejandroviana.gal, moi modesta, pero moi práctica para o que ao fin que se persigue, que por un lado próximamente ter ese traballo de investigación completo a disposición de quen queira acceder a él, e tamén aí, por exemplo, están todas as fotografías que se foron atopando de Alejandro Viana en toda esa investigación, que tamén pode axudar a identificar outros personaxes que eu non sei quenes son e que aparecen con él en moitas desas imaxes. Bueno, eu decía que o libro narra a vida de Alejandro Viana a partir do ano 1936, pero no ano 36 Alejandro Viana tiña xa 59 anos, prácticamente 60 anos, non era un rapaz, xa tiña moita vida percorrida. Por iso, como aquí prácticamente nos aborda, nestes presentacións intento parar un poquinho máis en explicarlle ás persoas que asistides quen era Alejandro Viana, porque a quen decida logo ler o libro lle vai servir para entender moito mellor que puido supoñer para Alejandro Viana o golpe de Estado e todo o que vai vivir a posteriori. Non? Viana naceu en Pontareas, na Praza Mayor, no ano 1877, nunha familia moi humilde, pero con 14 anos o mandan a Vigo a traballar. Entre outros motivos, se acordaba o avó, porque o rapaz destacaba, tiña aptitudes, non tiña formación, non fora a escola, pero era un rapaz espabilado, e o manda para Vigo a traballar en negocios de familias pontareanas adiñeiradas, que están afincadas na cidade, os Garra Castellanzuelo, os Arbones, e ele empezaría a traballar como dependente de comercio, pero ao mesmo tempo empeza a formarse no círculo mercantil en cuestións contables, mercantís, etc. ¿No? Eso todos sabemos por os ecos de sociedade do Faro de Vigo, que daquela contaban este tipo de cousas. E, efectivamente, debía ter bastantes capacidades porque con 22 anos se converte xa en xerente, en apoderado desta empresa, unha empresa moi curiosa, que viene compañía importadora e exportadora de ovos, que era da familia dos Garra Castellanzuelo, e se convierte en xerente, poucos anos despois se convertirá nun dos 4 socios, e esta empresa tiña na práctica, por decirlo así, un monopolio da recollida e exportación dos ovos de todo que era o sur de Galicia e o norte de Portugal, ata Porto, ata Matosiños, con almacéns distribuídos por moitísimas vilas, moitísimas cidades, cunha instalacións centrais en Vigo, en Guixar, con bastantes adiantos técnicos, con cámaras frigoríficas, que eran todo un adianto para esa época, estamos falando de 1902, 1903, cando ese asume esa responsabilidade, e é unha actividade que ademais lle vai a reportar unha gran fortuna. Non? Pensade que, según teses doutorais
das exportacións do Porto de Vigo na primeira década do século XX, os ovos representaban o 20% das exportacións, por enriba das conservas. E conserveiras había entre 10 e 20, e empresas dedicadas a isto só había esta, e uns anos depois aparecerá unha segunda empresa. Isto que explica que no ano 36 a Garda Civil, cando fai os seus informes sobre o patrimonio de Alejandro Viana, cifra o seu patrimonio nunha cuantía que, trasladado con certo rigor a euros actuais, estaría entre os 3 e 4 millóns de euros. Non é só derivado desta actividade, pero principalmente desta, é a que lle abre, digamos, o camiño a súa actividade empresarial. El, nos anos seguintes, vai ampliar esa actividade, por exemplo, a conserva. El, de feito, vai ser conserveiro tamén esta mesma empresa de Jimeno e compañía, vai ser directivo da Unión de Fabricantes de Conservas da Ría de Vigo, vai ser tamén o representante dos exportadores do Porto de Vigo durante bastantes anos, aparece na prensa facendo múltiples xestións ante o Goberno do Estado defendendo os intereses dos exportadores do Porto desta cidade. Vai ser tamén, bueno, antes de continuar con outras actividades empresariais, en 1907 vai haber un feito trascendental tamén na súa vida, que é o seu casamento con esta muller que vedes nestas imaxes, que é Josefina Dotras Fábregas, xa por os apelidos imaginaredes, catalán, de familia catalán, que viñera no século finais do XVIII, principios do XIX, pa o Morrazo, para dedicarse á salgadura, que nesta altura se dedica xa tamén a conservas Dotras, e isto xa significa, ou implica, digamos, a introducción definitiva de Alejandro Viana na burguesía industrial viguesa. Ele vai continuar con outras moitas actividades económicas nos anos e nas décadas seguintes, vai ser vogal da Caixa de Aforros de Vigo, vai ser tamén accionista do Banco de Vigo, vai ser tamén membro do Consello de Administración da empresa promotora da construcción do Estadio de Balaídos nos anos 20 na cidade de Vigo, e vai participar en outro tipo de actividades, por exemplo, pesqueiras, Viana, Bandeira, Compañía, neste caso cun empresario industrial portugués moi conhecido en Vigo, que tiña unhas adegas, bodegas Bandeira, na zona do Calvario, e xa nos anos 30 vai acabar sendo incluso presidente dunha das principais empresas da cidade, que é Tranvías Eléctricos de Vigo, daquele era un dos principais accionistas. Como vedes, é un home que, pois decíamos no vídeo, un home feito a sí mesmo, que vindo da nada, e gracias ás súas actitudes, ás súas capacidades, pois se vai abrindo camiño e vai, digamos, converténdose nun personaxe moi relevante da economía e do empresariado vigués no primeiro terzo do século XX. A súa actividade económica e social, a económica e empresarial, a desenvolve tamén moito en Portugal, tanto así como a vos acordaba de que Viana tiña todo ano alugada unha habitación nun hotel de Porto, porque era tan habitual as súas visitas a esta cidade que xa non compensaba estar collendo unha habitación cada vez que iba, sino que tiña todo ano como unha segunda residencia nesta cidade. Aquí o vemos con un personaxe que non sei quen é, en Entre os Ríos, con outros persoeiros mirarémolo tamén en moitos balnearios, que era onde pasaban o seu tempo libre as persoas adiñeiradas naquel tempo. E en paralelo coa súa actividade económica ou empresarial, como era moi habitual en persoas como Alejandro Viana, vai haber tamén un compromiso e unha actividade social importante. Vai ser un dos fundadores do Ateneo de Vigo, vai acabar sendo presidente, como vedes aquí, do Círculo Mercantil de Vigo. Aquí vedes unha foto cun encontro con as directivas de Vigo e da Coruña do Círculo Mercantil. Vai ser tamén un dos cofundadores e o primeiro conselleiro delegado da editorial que publica El Pueblo Gallego, el íntimo amigo de Portela Valladares. Vai ser, como digo, conselleiro delegado do principal xornal galego do século XX, El Pueblo Gallego. Vai tamén a desenvolver moitas actividades de carácter, digamos, filantrópico, que tamén era moi habitual en personaxes como a él, desa burguesía comprometida tamén socialmente, directivo da Casa da Caridade, crea unha fundación, a Fundación Viana de Apoio á Infancia, con cartos que se recaudan nunha homenaxe que se lle fai a Viana en Vigo, unha homenaxe cidadá, e ese altruismo, esa filantropía, incluso leva a súa propia vida persoal. Él non tivo fillos, pero nos anos 20 decide acoller a 6 sobrinhos que quedan desamparados cando a nai deles, a irmán de Alejandro Viana, morre, e o pai dos rapaces os deixa abandonados, como vos acordas, como chegaron a Pontareas descalzos, feitos unha calamidade, e deciden acollelos como se foran os seus propios fillos, os van a cuidar, les van a dar educación, les van a dar todo o que necesitan, e os van a tratar, como digo, como auténticos fillos, a ese 6 sobrinhos. Como exemplo tamén desa actividade filantrópica, pois aquí, por poñer un exemplo así anecdótico e curioso, pois aquí vemos, por exemplo, unha referencia xornalística dun partido de fútbol que organiza Alejandro Viana entre o Porto e o Celta para recadar fondos
a favor do Sanatorio Marítimo do Norte de Portugal. Viana vai ter moito contacto con moitos persoeiros, moi coñecidos e de todos e todas, tanto pola actividade social como pola actividade económica. Aquí temos no medio a Amado Garra, íntimo amigo del, tamén Ponteareán, que será además un líder republicano e agrarista en Vigo e en toda a zona sur de Galicia. Bueno, aquí vemos tamén a Viana con Cesáreo Corval, un médico moi coñecido da cidade de Vigo, que ten unha rúa, doutor Corval, que era coñecido como médico dos pobres, con que ele tamén ten unha gran amizade, e pasa tempadas en Bondade Balneario, como vemos nestas imaxes. Viana tamén vai ter moita relación con Gregorio Espino, como veremos agora de seguido. Aquí o vemos nun acto oficial, Gregorio Espino, ese home de bigote con un bastón, e aí tamén está Calvo Sotelo nun acto institucional en Vigo nos anos 20. Como digo, vai ter un entramado de relacións sociais, bueno, con máis recoñecible da vida social, cultural, económica, intelectual de Vigo e de Galicia, con Eugenio Fadrique, cos Curbera, bueno, con todo familias e apelidos de sobra coñecidos por todos e todas nós. E en paralelo con esa actividade económica, esa actividade social, tamén, da que, por certo, da boa conta este libro do ano 32, Tratado de Viguismo, onde se fai unha semblanza eloxiosa de Alejandro Viana, que nos permite tamén facernos unha idea de quen era Viana para os vigueses a esa altura, non? Do século XX, donde xa se adiantan cousas que calquera que lea o libro poderá perfectamente comprobar, non? De puntilloso en cuestións do ben público, sereo, recto, inflexible, constante o servizo de toda causa de xustiza. Bueno, isto, como digo, nos dá unha idea de quen era Viana como personaxe sobranceiro da vida viguesa, non? Como digo, en paralelo coa actividade económica e coa actividade social, hai tamén un compromiso político. Viana é republicano, se forma no republicanismo da man precisamente da Amado Garra, con que convive, comparte residencia na súa adolescencia, posadolescencia. Amado Garra é o líder republicano de Vigo, é o presidente do Partido Republicano Vigués. Viana vai participar con ele en eleccións municipais na primeira década do século XX, na segunda, ainda que non sale elixido concelleiro. No ano 17, como vedes nesta reseña do Faro de Vigo, publicada xa no 92, Viana participa nunha folga xeral que é a nivel de todo o Estado, onde se cuestiona a monarquía, se defende os valores republicanos. Hai detencións, Viana é detido, encarcerado no Castelo do Castro durante varios meses, e finalmente pues, son amnistiados depois de, como digo, de varios meses. Son encarcerados moi curiosos, porque ademais de sindicalistas, obreiros, pues, vemos encarcerados pues, a industriais, a médicos, a abogados, farmacéuticos, etcétera, porque ao final era realmente defensa dos valores, digamos, moi interclasistas, non? Do republicanismo e a democracia. Bueno, el xa nos anos 20 se vai convertir en tenente alcalde do goberno que preside Gregorio Espino, e o concedido de Facenda, o tenente alcalde, vai llevar adiante un traballo espectacular de saneamento económico. É realmente o motor do goberno. Gregorio Espino máis unha figura institucional. Viana é o que está todos os días defendendo a acción de goberno nos medios de comunicación, dando resposta á oposición. E, como digo, se vai encargar máis en concreto de sanear economicamente o concello e poñe en marcha toda unha política de investimentos públicos, de municipalizacións, de obra pública, etcétera, espectacular durante prácticamente 3 anos. Esta foto é da despedida de Gregorio Espino, porque Gregorio Espino dimite a finais do ano 25, Viana queda como alcalde de Vigo durante varias semanas, ata que finalmente ele tamén presenta a súa demisión, a pesar de que había un clamor popular para que ele continuara como alcalde da cidade. Simplemente para facernos unha idea de ese pensamento político moi avanzado para aquel tempo, non, que tiña Alejandro Viana e do amor que tiña tamén a súa cidade de adopción, a Vigo, extraemos de aquí unha frase moi elocuente, cando, precisamente cunha polémica que se estaba creando porque cos orzamentos e as figuras impositivas novas que ele estaba implementando se provoca moitísimo revuelo, todos os poderes fácticos da cidade se revolucionan e focalizan todo na figura del. Vedes aquí cando di que non cree que se xa pedir moito ás clases pudientes, entre as que se atopa el mesmo, por certo, non? Que das cantidades que destinan os seus recreos, pois unha parte a destinen a engrandecer a cidade co pago dos impostos, non? Será a mentalidade que traslucía no seu, a súa actuación e na súa acción pública. Bueno, chegamos xa aos anos 30, estamos xa preto da promoción da República, vemos ahora a Viana nun acto que se chama aquí acto anticaciquil e da afirmación galega, presidindo este acto xunto a Otero Pedrallo, a Portela Valladares, a Álvaro Gallego ou Enrique Peinador. Como va desirvendo, como Viana, o seu círculo de amizades e de relación social son personaxes solamente coñecidos, o que fai máis sorprendente que fora un absoluto desconhecido, non? Máis alado que o seu labor despois da Guerra Civil. Bueno, chegamos xa ao ano 31, proclamación da República,
Viana se converte en el presidente en la provincia de Pontevedra de Izquierda Republicana, el partido de Manuel Azaña. Va a ser candidato en el año 33, una candidatura de Izquierda Republicana, con galeguistas, con castelao, con sagraristas. Y nos ha elixido, aquí vemos una entrevista, por ejemplo, de él en el pueblo gallego, que nos permite también conocer un poco su pensamiento político, su ideología. Y durante este periodo, también cuando va a tener toda esa relación con Bernardino Machado, donde, por cierto, ya fala lo que está pasando con Mussolini, los fascistas en Italia, lo que está pasando con nazismo en Alemania, donde ya incluso de forma premonitoria está ya algo alarmado con cómo se están poniendo las cosas en Europa y la necesidad de defender a la República no Estado, ¿no? Bueno, él va a tener también mucha relación de este periodo con los galeguistas. Izquierda Republicana tiene una relación muy estrecha con el Partido Galeguista, sobre todo a partir de la campaña a pro do Estatuto. Viana aparece participando en actos en Vigo el 25 de julio, presidiendo en representación de Izquierda Republicana, esos actos con Castelao, con Valentín Paz Andrade, interviniendo en esos actos de afirmación galega. Hay correspondencia de él también, pues con Alexandre Bóveda, como ves aquí, por ejemplo, en estas imágenes, con motivo de esas elecciones del año 33, cartas de Alexandre Bóveda al propio Alejandro Viana, no siguiente. Y llegamos ya al año 36, tenemos de nuevo convocatoria electoral, febrero de 36, se celebran elecciones a las Cortes Xerais, y Alejandro Viana se presenta de nuevo como candidato en la candidatura al Frente Popular, con los galeguistas, con Castelao, con los socialistas, los comunistas, los agraristas, y él sae elegido diputado, saben todos elegidos diputados. Él es el candidato, de feito, más votado en la ciudad de Vigo, la que eran listas abiertas, incluso por arriba de Castelao, que es el más votado en toda la provincia de Pontevedra. Y esto que ves aquí en una orla, dos diputados que salen elegidos por la Frente Popular en el año 36, en el recado de la izquierda, los diputados galegos, ampliado y a derecha, veres a Alejandro Viana abaixo, arriba de Castelao inconfundible, a izquierda de Castelao está Osorio Tafal, que fue el alcalde de Pontevedra, íntimo amigo de Alejandro Viana. Viana, de feito, es padriño de una filla de Osorio Tafal que ainda vive en actualidades. A izquierda de Alejandro Viana está Suárez Picallo, con quien Viana va a tener también una relación muy estrecha durante los tres años de la Guerra Civil. Bueno, él empieza a hacer su actividad como diputado. Aquí ves, sale algo cambiado ahí, bueno, una reseña jornalística de su llegada a las Cortes. Y llegamos a junio del año 36, o 28 de junio, Viana vende de Madrid para votar a pro del Estatuto de Autonomía. O día siguiente regresa de nuevo a Madrid para continuar con su actividad como diputado, que incluye, entre otras cuestiones, como comentaba antes Ramiro y mirábamos también en el vídeo, a entrega del Estatuto de Autonomía que fue aprobado en ese referendo, una entrega que se fai o 15 de julio, o presidente de las Cortes, que ves aquí en esta imagen, y o 17 de julio, una véspera del golpe de Estado, a Manuel Azaña, presidente de la República. Aquí ves a Alejandro Viana a izquierda, atrás, inconfundible también a Castelao, ese hombre con bigote, Martínez Garrido, alcalde de Vigo. Aquí hay a esa mujer que está dentro de Castelao, la mujer de Ángel Casal, o alcalde de Santiago de Compostela, y hay alcaldes, presidentes de las diputaciones provinciales, diputados de la Frente Popular, que participan en ese acto de entrega do estatuto. Bueno, aquí es donde realmente empieza el libro, ¿no? Todo lo que conté hasta ahora, como decía antes, se liquida en cuatro líneas, y aquí es donde realmente empieza la historia que se conta, no libro, ¿no? Y claro, tener repasado que la vida de Alejandro Viana nos permite hacer ahora una reflexión que nos va a ayudar a entender mejor qué o que acontece después y o que va a vivir después, ¿no? Cuando Alejandro Viana vuelve el día 29 de junio para Madrid, un hombre con toda vida que llevaba esa percorrida, que ya fuera todo en su ciudad, que él mismo decía que el cargo de diputado era como una cuestión casi honorífica, ¿no? Como un símbolo sagrado, de estas personas que se metían ya en estos niveles de la política ya como colofón, ¿no? A toda una trayectoria personal, profesional, social, etcétera. Cuando él marcha el 29 de junio para Madrid, lo último que se puede imaginar es que nunca más va a volver a pisar a su casa. Lo último que se puede imaginar es que nunca más va a volver a ver a su pueblo de nacimiento, Pontareas, a su ciudad de adopción, Vigo, que nunca más va a volver a ver a mirande parte de su familia, como abó, o resto, a mayor parte de sus sobrinos, que va a tardar 11 años en volver a ver a su mujer físicamente. Lo último que se puede imaginar es que muchos de esos amigos de la vida política, social, económica, en los días siguientes, en las semanas siguientes, en los meses siguientes, van a morrer asesinados, fusilados. Muchos de los que aparecen aquí en esta fotografía, o 17 de julio, collen el último tren de regreso a Galicia, o que va a suponer que atopen a su muerte. Viana, igual que Castelao, sobre Tafalla y algunos más, decidieron quedar varios días más en Madrid y probablemente eso significó que pudieran salvar a su vida.
Bueno, a partir de ese momento empieza toda la tragedia de la guerra civil, que él también va a vivir directamente en sus propias carnes. Un de sus sobrinos que acolleran a su casa, Javier de Viana, es secuestrado, torturado en los baixos del Concello de Pontareas y asesinado en el cementerio de esta localidad. Otro de sus sobrinos que acollera también a su casa, Manuel Estevez Viana, que era médico, médico municipal en Tomiño, en ese momento de la guerra está destinado como médico en León, vais a alistar al ejército como teniente médico y vais a morrer en septiembre de 36 también en combate en Toledo, dejando a estas dos, estos dos rapaces orfos, porque ya su anai morrer anteriormente. Viana va a quedar formalmente a efectos de la República como titor de estos dos rapaces. Como digo, él va a vivir también directamente a tragedia, ¿no? Dos asesinatos y da represión. Y durante toda la guerra civil, él va a acompañar siempre al gobierno republicano, primero en Madrid, va a participar en todas las sesiones de cortes que se van celebrando en todo ese periplo, pues se traslada, como sabéis, a Valencia, va a asumir también otras responsabilidades. De hecho, va a ser miembro del Consejo de Administración del Banco de Crédito Industrial, que es un banco público que depende del gobierno republicano. Aquí vemos una imagen, por ejemplo, de las sesiones de las Cortes en Valencia en el año 38, en la que él también participa. Y, finalmente, también va a participar en todas las sesiones de Cortes que se celebran ya en Cataluña, en la parte final de la Guerra Civil, incluida más dramática, que se celebra en no Castelo de Figueres, a medianoite, en febrero de 39, xa baixo bombardeos, nosotros do Castelo, onde xa só hai 60 e poucos diputados, os casi 500 que formaban as Cortes Xerais, só hai 4 galegos e un deles, Alejandro Viana, que se mantén ata o último momento ao lado do goberno da República. Nos días seguintes, pues, todo se ven abaixo, como ben sabedes, e se produce xa pues, todo ese éxodo terrorífico de 500.000 de refugiados que cruzan os Pirineos en condicións absolutamente tráxicas e dramáticas e que, ademais, van a sufrir despois tamén todo o que vai ser a política do Estado francés na acollida a todos estes refugiados, que vai ser tamén outro drama engadido. Hai moita xente, e se alguna virtude ten este libro, máis alá de contar a vida de Alejandro Viana, é dar tamén a coñecer unha parte do exilio que é bastante descoñecida, non? Na nosa sociedade, no noso país, que esas primeiras semanas, esos primeiros meses en Francia. Moita xente pensa, bueno, unha vez que se cruzou os Pirineos, o peor pasou, e non é así. Houve xente que precisamente atopou a súa morte unha vez que cruzaron os Pirineos pola trato que se lle dispensa por parte do Estado francés. Unha parte dos refugiados, a metade aproximadamente, mulleres, nenos e maiores, son distribuídos, son dispersados por toda a xeografía francesa, perden o paradoiro entre eles, e outra parte importante, outros 250.000 aproximadamente, que eran os que tiñan, digamos, idade militar, van a ser confinados no que naquel momento se chaman campos de concentración, campos de refugiados, en condicións absolutamente inhumanas, sin ningún tipo de teito nas primeiras semanas, teñen que incluso facer buracos na area para protexerse das inclemencias do tempo nun inverno moi duro como foi o do ano 39. Ved esta imaxe, por exemplo, a praia de Argelès-sur-Mer, 90.000 persoas metidas nunha praia simplemente con alambradas en condicións, como digo, inhumanas, onde moitos van a falecer prácticamente de inanición, de enfermedades, etcétera, etcétera. Moitos van a permanecer tamén aí durante meses e meses, algúns incluso anos, nesas condicións, como digo, terroríficas. Bueno, o libro tamén ten outra virtude que é dar a coñecer tamén que o que fai o goberno da República ante esta situación. Como un goberno derrotado, un goberno que ten que fuxir en lugar de os seus dirigentes pues, refacer a súa vida como malamente poidan, que probablemente ninguén lles reprocharía nada, decide asumir a responsabilidade moral de atender a toda esta masa de refugiados, ¿no? E o fan porque tiveron, por un lado, a prevención de quitar moitísimos recursos económicos do Estado, que lle vais permitir poder facer frente a esta crise humanitaria, e, ademais, o fan creando unha organización nunhas circunstancias moi complexas, porque tedes que tener en conta que Francia, a finais de febreiro, xa recoñece o goberno de Franco, incluso moito antes de que remate a guerra, a República se queda sin representación diplomática, se queda, digamos, casi como unha especie de organización clandestina en Francia, que ten que actuar, básicamente, pois, baixo amparo de México, que é prácticamente o único país que está á altura das circunstancias, tanto durante a guerra como despois no exilio, non? Teñen que actuar, por lo tanto, con moito coidado, porque, ademais, hai acordos entre Franco e o goberno francés para recuperar todo ese patrimonio que a República conseguiu sacar do Estado español. Bueno, no marco desta
actuación do goberno republicano que se traduce na creación do Servicio de Evacuación de Republicanos Españoles, hai que marcar tamén cal vai ser o papel e o que vai facer Alejandro Viana, a súa propia actitude personal en esa situación. O goberno republicano organiza un servicio, que é o Servicio de Evacuación de Republicanos Españoles, aquí vedes un modelo de ficha do censo que empezan a facer para localizar a todos os refugiados, é un servicio que se vai encargar de dar alimentación, de dar roupa, de dar atención sanitaria, de alugar albergues, castelos, onde meter os mutilados de guerra, onde crear albergues infantis, onde colocar aos nenos, moitos nenos que están incluso sin os seus pais en Francia, que van dar subsidios a familias francesas para que acollan nos seus fogares a exiliados, etc. etc. Ben, Alejandro Viana, que cando cruza os Pirineos ten xa 60 e pico anos, que se podía perfectamente exiliar a México, onde ten xa dous sobrinhos, que ten afortunadamente a salvo unha parte importante do seu patrimonio e podría, por tanto, refacer a súa vida sin ningún problema, decide quedarse en Francia e decide asumir unha responsabilidade neste organismo, que é a responsabilidade de xefe da sección de emigración, que é a que ten como cometido organizar expedicións colectivas en barco para intentar sacar de Francia rumbo a América o maior número posible de refugiados para que ali podan, en mellores condicións, refacer a súa vida con persoas coñecidas, sin problemas de idioma, etc. etc. Ben, seguramente a elección de Alejandro Viana para este cometido non é casual. Como comentábamos antes, Alejandro Viana era exportador, sabía moito de manexar capitais entre diferentes países. O goberno da República non pode ter contas bancarias en Francia porque estarían suxeitas á intervención francesa que ten acordos con Franco de devolverlle todo o seu patrimonio. Teñen que crear un trust en Suiza, teñen que traballar con figuras de enxeñería financiera para poder manexar todos eses millóns e millóns de francos que lles permitan atender todas estas necesidades. Por tanto, Viana, que sabía facer ese tipo de traballo, ese tipo de operacións para a súa propia experiencia profesional. E, ademais, Viana era exportador marítimo, sabía moito de fletar barcos, sabía moito do que eran, digamos, o transporte marítimo, obviamente de mercadorías, ahora se trataba de transportar persoas, pero non lle era en absoluto un mundo alleo e, por tanto, era a persoa probablemente máis indicada para facer esta función. Ele vai ser precisamente o responsable do flete dentro desa organización dos barcos máis coñecidos do exilio republicano, o Mexic, no que van a salir milleiros e milleiros de persoas, o barco Ipanema, onde marcha, entre outros, Florencio Delgado Gurriarán, a que se dedicou este ano ao Día das Letras Galegas e moitos outros intelectuais e persoas da cultura, o barco Sinaia e tamén o barco Winnipeg. Aquí vemos, por exemplo, Alejandro Viana, topámolo no porto de Burdeos xunto a Pablo Neruda, que é o cónsul especial de Chile para organizar este flete donde van máis de 2.000 persoas con rumbo a Chile en agosto do ano 39. Durante estes meses da primavera e do verán do ano 39, con estas expedicións, aproximadamente 7.000 ou 8.000 persoas consiguen sair nestas expedicións. No mes seguinte, en setembro, estoura a Guerra Mundial, Francia entra en guerra, ademais, Rusia ten inicialmente un acordo con Hitler, e iso provoca, a partir de aí xa, unha reacción de hostilidade dos franceses cara os republicanos e cara ao servicio de evacuación, que coincide justamente con o momento no que Viana se converte xa no director xeral de todo o servicio de evacuación. Bueno, vemos aquí imaxes, por certo, de esas expedicións, con ese recoñecemento dos exiliados ao goberno mexicano, ao goberno republicano, obviamente, tamén a Lázaro Cárdenas, o presidente mexicano, a quen vedes aquí con nenos que xa foran evacuados durante a Guerra Civil. Como digo, Viana asume na última parte do ano 39, a finais do ano 39, a condición xa de director xeral, aquí vedes unha ficha, dos milleiros de fichas que hai, por exemplo, na Fundación Sabino Arana do PNV, de exiliados, asinada por Alejandro Viana como director xeral, e froito desa hostilidade vai haber intervencións policiais nas sedes nas oficinas do SERE, con incautación de cartos en metálico, de documentación, vai haber unha causa judicial, Viana vai sufrir rexistros domiciliarios, vai ter que ir a declarar o xulgado con frecuencia, donde se está indagando de onde proceden eses recursos que están manexando, e iso lle vai obrigar, de feito, como vedes nesta imaxen, a sair nunha ronda de prensa a facer unhas declaracións ante os xornalistas franceses en defensa da transparencia e da actuación que está facendo esta organización humanitaria. Bueno, durante os primeiros meses do ano 40, Viana vai ser tamén o representante en Francia, en París, de sociedades galegas, como as Sociedades Hispanas Confederadas de Nova York, as Sociedades Galegas de Bos Aires, que recurren a él enviándolle listaxes de galegos que están por Francia, en campos de concentración,
con diñeiro ao mesmo tempo para que los localice e tramite todo, o digamos todo, o que os visados, os permisos de residencia e a consecución de pasaxes en barcos de liña regular que permiten tamén sacar a centos e centos ou milleiros de refugiados a través desta outra actuación paralela propia do SERE. Van salir, como digo, milleiros de refugiados, ahora rumbo tamén a República Dominicana, de Nova México. Ao final van ser sobre 17.000 os refugiados que saen a través de todas estas expedicións durante o ano 39 e o ano 40. Simplemente para que falades unha idea do que era o día a día do traballo de Alejandro Viana como director xeral do SERE, aquí tedes unha carta das milleiros de cartas que hai que enviaba aos diferentes delegados que tiñan as oficinas que estaban nas diferentes cidades onde había portos de embarque ou campos de concentración, neste caso é a Perpiñán, tamén a Orán, no norte de África, que tamén es que te dicir que o traballo do SERE tamén abarcaba o norte de África, onde tamén había milleiros de exiliados en campos de refugiados. Aquí vedes unha carta onde comunica que lle manda 4.000 francos importe da construción de próteses para 22 enfermos. Este era o día a día do traballo e da actuación que facía o SERE para intentar facer máis levadeira vida a eses centos de miles de refugiados que se atopaban en situacións desastrosas en Francia. Bueno, chegamos xa a xuño do ano 40, os alemáns entraron en Francia en maio, en xuño chegan a París, dous días antes de que ocupen a cidade, Viana escapa con centos de miles de parisinos rumbo sur hacia Burdeos, e ao chegar a Burdeos ainda va a ser capaz de fletar un último barco, o Cuba, con 500 refugiados, onde marchan os poucos traballadores que ainda quedaban do servicio de evacuación. Xa é o caos absoluto, obviamente, hai bombardeos en Burdeos, el en Burdeos se vai ocupar ainda, como ben recordaba antes tamén Ramiro, do aloxamento de Casares Quiroga, de Negrín, o presidente do goberno, de outros dirigentes republicanos, que consiguen escapar con identidade falsa mexicana, depois de estar escondidos no consulado de Chile, nun barco carboiro grego nas Adegas, e cruzar o Canal da Mancha e refugiarse en Gran Bretaña. E a verdade é que eu, inicialmente, cando estaba con a investigación, non entendía por que Viana non marchara ni no barco Cuba, o último que fletara, nin tampouco neste no que fuxían eses 15 dirigentes republicanos que sabían que xa pouco tiñan que facer en Francia máis que arriscar a súa vida. Esta é unha carta, unha postal que Viana envía o 17 de xuño do 40 a súa irmán en Ponteareas, simplemente comunicándolle que continúa sen novedade. Parece que non decía moito, pero decía demasiado, porque era unha carta visada, datada en Burdeos, estaba dando conta do seu paradoiro, e unha correspondencia sometida, como vedes nese cuño invertido, a censura militar. Por lo tanto, estaba informando do seu paradoiro, cando ele era unha das persoas probablemente buscadas nese novo contexto, porque estivera manexando fondos, non, do goberno republicano. Como digo, non sabía moi ben por que non marchara, ata que, afortunadamente, se publica un libro coa correspondencia do embaixador de México nesas datas en Francia, donde aparece unha carta de Alejandro Viana, embaixador mexicano, onde explica precisamente por que se quedou. E explica de unha forma moi sinxela, dicindo que cando xa a cidade quedou incluso ocupada polos alemáns, decidiu quedarse ali porque consideraba que a súa obriga era seguir atendendo moral e materialmente os refugiados que todavía permanecían en Francia. Se aplica a máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, a pesares de que sabe que probablemente pouco vai poder facer por axudalos e que probablemente vai arriscar a súa vida. Efectivamente, eso que vai acontecer, nas semanas seguintes empezan os secuestros de Companys, o presidente da Generalitat, que entregado a Franco e fusilado, de Fernández Vega, doutor Fernández Vega, médico de Ponteareas, de Izquierda Republicana, moi amigo de Viana, que estaba en Francia, que é secuestrado, fora o gobernador civil de Málaga, e entregado a Franco e vai ser tamén fusilado. E Alejandro Viana tamén vai sufrir un intento de secuestro que ele mesmo conta na súa correspondencia e está documentado en outros informes tamén ao embaixador mexicano. Como un grupo de alemáns da Gestapo e de Falange van ao seu domicilio para intentar detelo a él e os que vivían con él nun piso en Burdeos. Afortunadamente recibiu unha confidencia o día anterior, se esconderon esa noite en diferentes hotéis, evitaron a súa detención, non así dunha persoa que vivía, unha muller que vivía tamén con eles, que si é detida e encarcelada pola Gestapo. Bueno, se esconden, a partir de aí teñen que escapar e cruzar Francia del este a oeste, dende Burdeos ata esta pequena vila fronteiriza casi con Suiza, la Loubès. Estas fotos que vades ver agora non son sacadas de internet, son as postais de Alejandro Viana e de Pastor Candeira, outro pontareán que o acompañaba,
que digamos es un lugar tenente que también tiene un papel muy destacado en todos estos trabajos. Él se van a agachar aquí, va a contactar desde aquí con embaixador mexicano, con Portela Valladares, para intentar aprovechar la protección que está de nuevo México brindándole a los refugiados para ver si consiguen un barco con que poder salir, porque ya hay además tentativas de extradición, de dirigentes con Alejandro Viana por parte de Franco, etcétera, etcétera. Unos meses después consiguen tener oportunidad de embarcar en Saint-Germain-sur-Mer, un barco que se va a fletar desde ese porto al lado de Marsella. Se desplaza a Saint-Germain en noviembre del 40, finalmente ese embarque se frustra por la intervención de la Gestapo y de la Falange, y después de aguardar varios meses donde hay detenciones, donde detienen a Portela Valladares, se pide su extradición, él, escondido, manteniéndose agachado, consigue finalmente en enero del 41 subir a este barco o Alsina en Burdeos, donde parten 500 judeos, centos de austríacos, húngaros, personas de otras nacionalidades que fuyen de la barbarie nazi, y 200 republicanos, entre ellos Alejandro Viana, Pastor Candeira, varias personas más que acompañaba, y Niceto Alcalá Zamora, que otro destacado también de esta viaje. Era una viaje que en 20 días tenía que llevarlos a Buenos Aires, y lo que tenía que ser una viaje para poner fin a todas estas calamidades, como si de una maldición se tratara, se convierte en una nueva odisea, que os va a llevar primero a Dakar, donde fan a primera escala, a segunda escala, después de Casablanca, y aquí de repente se atopan impedidos de continuar la viaje. Los ingleses no les permiten cruzar o Atlántico, barco de bandera francesa, país beligerante, está ocupado por Alemania, no tienen permiso para cruzar el Atlántico y se ofan con el serio riesgo de ser afundidos, no sería el primer barco de pasajeros afundido en la Guerra Mundial, y tienen que quedar viviendo en Dakar durante 5 meses dentro del barco, en unas condiciones lamentables, donde Viana va a tener oportunidades, sorprendentemente, de nuevo, de ayudar a los refugiados, recibe 100.000 francos dos republicanos de Londres, que distribuye entre todos esos refugiados que viven en ese barco, donde algunos van incluso a morrer por enfermedades, porque bueno, vamos, un país tropical, unas circunstancias, como digo, bastante también desastrosas. Finalmente, os trasladan en barco de nuevo a Casablanca, os internan en un campo de concentración durante una semana, hasta que consiguen salir gracias a mediación del consulado argentino en esta ciudad. Él se va a instalar en un hotel y desde ahí va a iniciar de nuevo numerosas gestiones con consulado de México en Marsella, con otras organizaciones, organizaciones judeas en Lisboa que están fletando barcos para sacar judeos desde Portugal. Aquí una carta, por ejemplo, o ex embajador de la República en Londres, donde explica esas gestiones que está haciendo, que está intentando coger un barco para ir a Lisboa y gestionar o embarque de 600 refugiados que están en una zona, además, con cierto riesgo de ser repatriados. Para hacernos una idea, o que está viviendo él, exactamente o que se refleja en la película Casablanca, donde podemos ver pues, los nazis campando a sus anchas con los franceses, todo un ir y vir de refugiados de todas partes, etcétera, etcétera, ¿no? Porque exactamente en las mismas datas en las que Viana está haciendo todas estas gestiones. Finalmente, después de varios meses, en octubre, por fin consiguen subir a este barco, Cuanza, este barco portugués, que ahora sí os va a llevar a México, y allí va a desembarcar, o 18 de noviembre de 41, en Veracruz, poniendo fin a más de 5 años de penurias y de incertidumbre, de no saber o qué va a pasar al día siguiente con todas estas cuestiones, como decimos, épicas de película, dito, claro, ahora, evidentemente, que uno ya sabe cómo remató toda esa historia, afortunadamente, ¿no? Aquí vemos a Fichadel como refugiado, a su adona llega unos años después, no, año 47 también, para juntarse de nuevo con él. Él va a conseguir refacer a su vida en México, va a comprar una farmacia a unos inmigrantes ponteranos en México DF que converte en un próspero negocio, va a participar de la vida social y política de exilio, con la creación también de Ateneo Español en México, de la vida interna de izquierda republicana, va a participar también en las cortes que se celebran en exilio en el año 45, hay varias sesiones de cortes que se celebran, ahí vemos una imagen de una de esas sesiones, donde se va a reencontrar con sus bellos amigos como Castelao, Osorio Tafal, etcétera, etcétera, y ahí permanecerá hasta ya a su fallecimiento. Aquí vemos ahora una imagen, unas imágenes de él, banquetes con exiliados, aquí abajo con otro diputado, Pardo Galloso, diputado de Izquierda Republicana para la Coruña, y a derecha o vende ya unas postrimerías a su vida, se ha postrado en una cadera de rodas poco antes de morrer, o 30 de abril del año 1952, fixo este año 70 años de su fallecimiento. Bueno, no fixen spoiler, hay muchas cosas que no conté, ¿verdad, amigo? Pero yo en estos actos realmente prefiero que la gente que asiste se marche con una idea completa de quién fue Alejandro Viana y también con la reflexión de cómo es posible
que unha vida como esta, e tantas que haberá, fora absolutamente descoñecida no noso país, non era ningún tipo de información ni nada, estivera todo absolutamente desperdigado, que non é máis que unha mostra pois, da anomalía do que foi o paso da ditadura da democracia no Estado español, donde isto non teria acontecido se teria feito o traballo de recuperación, de restauración, da memoria, de dignificación, de persoas que además son, foron e deben ser referentes para nós, non? E non só por esta parte da súa vida, sino por toda a súa vida, que desmonta además moitos mitos, non? Como ese de que aquí nunca houve unha burguesía comprometida con o noso país, era claro que había, como Alejandro Viana, tantos e tantos outros. O que pasou foi que acabaron con ela, a exterminaron directamente, que sería o noso país se non tivera pasado o que pasou e se persoas como Alejandro Viana pudieran ter deixado o seu legado en todos os ámbitos, político, social, empresarial, con normalidade a xeración seguintes, non? Estaríamos falando, seguro, de un país absolutamente diferente do que temos, non? Viana non ten ningún tipo de reconhecemento, aínda ni en Vigo, ni en Pontareas, tenemos que remedialo, aínda que haxa conflito de intereses, pero, bueno, é moi significativo, antes dicía Ramiro, que aquí, un pouco comercialmente, se chama o Schindler galego, habría moito que discutir sobre a cuestión e que matizar. Hai un amigo historiador di moitas veces con razón e, bueno, para empezar, habría que sería máis ben ao revés. Schindler sería o Alejandro Viana alemán, porque xa por razóns cronolóxicas, xa non sin entrar en méritos, non? Pero, bueno, é unha maneira de que a xente entenda de que vai a historia, de unha forma así moi directa. Pero se buscades en internet o Schindler mexicano, Gilberto Bosques, cónsul en Marsella, con quen Viana ten moitísima relación e trato, veredes dende publicacións, homenaxes, recoñecementos toda a índole, películas, documentais, etc. O Schindler portugués, Aristides de Sousa, cónsul en Burdeos, nas mesmas datas que Viana está ali fletando o último barco, que saca moitos xudeos de Burdeos, o mesmo, o Schindler portugués, con moitísimos recoñecementos, un museo en Vilar Formoso na fronteira con España, etc. Dous países aos que isto lle tocou tangencialmente, e a nós, que nos tocou directamente, pues, a desmemoria é total e absoluta, a desmemoria que afecta incluso a feitos como ese éxodo de 500.000 de refugiados. Cando vivimos hai pocos meses todo o que foi a crise humanitaria de Ucraína, e donde viramos como a sociedade galega, a sociedade española, pois, digamos, se sensibilizou especialmente, se perdeu unha oportunidade de ouro para darles a coñecer a esa inmensa maioría da sociedade que o descoñece por completo, que iso que lles estaba conmovendo tanto, con razón, era o mesmo que se viviu aquí non hai tantas décadas con familiares, parentes de moitos dos que estamos hoxe aquí e que é absolutamente desconhecido porque hubo, por decirlo así, un veto absoluto a este tipo de información, non? Bueno, eu remato, xa dicía, creo que dixo ao principio que a mí o resumir tamén se me daba mal, remato dándoos as grazas e simplemente dicindoos que, bueno, con este acto xa levamos 60 actos, xa ten pasado máis de 1.300 persoas por todos estes eventos que estamos facendo e, por tanto, estamos conseguindo que, efectivamente, resucitar, non, a Alejandro Viana e sacalo do esquecemento onde estaba aí sepultado. Nada máis e moitas grazas.